6, 7 aniños fun á escola a rezar. Había un maestro que era máis raro que un, non sei que dicir, tiña a dentadura postiza e non quería enseñar a boca e non nos falaba nada. Nin buenos días nos daba, toda a base de látigo, puñíanos nun coro, e o rapaz que sabía algo, o rapaz que sabía algo, era que tomaba a lección, e aunque non soupera, nos dicían, si sabia, para que non seguiran andando poñernos. Entón, eu fun 4 anos á escola e non aprendín as 5 letras vocales. Los primeros años, con 6 años que empecé a ir a la escuela, entonces era de hombres, de varones y hembras. Y al año ya pusieron de mujeres y nos dividieron, los hombres y tal. Nos hicieron unas escuelas nuevas, allí en el pueblito, y íbamos los hombres, los varones a una y las hembras a outra. Tiñamos unha mesa, con un pupitre de abaixo, e outros sentadas nuns bancos, porque non había mesa para todos, ali sentadiñas. E despois salíamos ao recreo, xogábamos ali ao escondite, a guerra das pedras, a corda, saltando a bomba, e todo. A maestra portábase de maravilla, se necesitábamos un coscorrón dábanolo. A viña da escola tiña que partir a liña para cocer un pote grandísimo, para dar aos cochos e todo isso, non? No inverno. Depois partíamos a liña a meio-día, e despois para a escola outra vez. Despois volvíamos a fazer traballo seguido. O sea, fazer os traballos da casa e axudar e todo. Un día no rural, sin ir á escola, levantábame e iba á casa dun veciño cuidar das vacas ou gado, que tiñan as dúas cousas, unha das dúas cousas. E iba, marchaba para ali ao mellor ás 9, iba co gado para o monte, levaba un trozo de pan, un trozo de queixo se o había, ou unha pouca carne, que me daban para comer. E despois viñamos para a casa, á noite traíamos o gado para a casa, desde que viña para a casa, ainda lle axudaba ao señor a botar toxos ás cuadras. Daquela había moita xente que incluso, a maioría, dabaslle importancia ir á festa, unha por divertirse, os que éramos máis novos ou mozos, e xente maior incluso iban por comer. Era un día que se quitaba un pouco a barriga da rutina de todos os días, do mal comer. Porque o forte do balneario era durante a miña xuventud total, que despois tuvo unha etapa grande do balneario, estuvo prácticamente semi-desaparecido. Antes sí que naquela etapa viñan moita xente a tomar as augas, alonxábanse nas casas particulares, a xente incluso deixaba as súas casas para ter sitio para os que viñan ao balneario, e, bueno, moita xente que vivía prácticamente do balneario.